Cambados Pode non conseguiu ser profeta na súa terra. O último pleno votou abaixo a moción para reclamar ao Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas o incremento dos cupos de produción da uva albariña, dos 12.000 kilos por hectárea actuais ata os 15.000. Para pasar desos 12.000 kilos hectárea ata un máximo que poderían ser ata 15.000, non? En colleitas excepcionales como a do ano 2017-2018, na que moitos viticultores lle quedaban as uvas nas parras ou facían miño para autoconsumo ou se iba esa uva a ese mercado paralelo a moi baixos prezos. Somos os únicos que apostamos por defender aos viticultores e as viticultoras e, polo tanto, bueno, pues eso tamén é algo que temos que decirlo e poñelo en valor. Somos Cambados e BNG votaron en contra, mentres que Partido Socialista e PP optaron pola abstención. Diferente foi o escenario no Concello de Ribadumia. O Pleno tamén votou o texto de Cambados Pode e aprobouse por unanimidade. A intención elevalo agora a máis municipios. Temos o apoio de Independentes por Meaño, van a defender esa moción no próximo pleno ordinario que teñan, que non vai a ser ata despois das eleccións municipais, e ayer mismo tamén estiven en Vilanova, nesa ocasión cos populares de Vilanova, que tamén van a defender a moción, eles a apoyan e a van a defender no pleno ordinario que teña lugar, que vai a ter lugar no mes de xuño ou xullo, pero estou convencido de que apoio, co apoio das corporacións municipales da comarca do Salnés, esta próxima vendima, se a natureza nos agasalla cunha colleita abundante, estou convencido de que os cupos da uva albariña finalmente sí que se van a ampliar. Aínda que consigan o apoio de máis concellos da comarca, en Cambados Pode son conscientes de que a última palabra recae no pleno do Consello Regulador. Segundo José Ramón Abal, non se trata dunha medida de presión. Nós o que estamos buscando é axudar a Denominación de Rías Baixas a que tome esa decisión para beneficiar aos viticultores. Non se trata de presionar nin de chantasear a nadie, todo o contrario. José Ramón Abal insistiu en que este incremento non vai dirixido a reducir a calidade dos viños de Rías Baixas e calcula que a suba tería un impacto de ata 4 millóns de euros na economía do Salnés.